Benvidos a Piornedo. Piornedo é un pueblo da provincia de Lugo, pero está rayando con León e Asturias, témolo moi cerca. Piornedo caracterízase polas 16 pallozas que ten. É un dos conxuntos de pallozas máis grandes de Europa. Tamén está a 1200 metros de altitude. Entonces agora vamos a empezar a facer un percorrido por Piornedo para que o vexáis e conozais un pouco da súa historia. Aquí ao primeiro vedes que hai un árbol que nos chamamos de teixeiro. Este árbol ten máis de 1000 anos e contaban antes que nas súas raíces había un tesouro. Os tesouros normalmente escondíanse, eran olas de ouro. E os de Donís, que é o pueblo que hai antes de chegar aquí, viñan por as noites e cavaban para buscar o tesouro. Entón, polas mañás, os dueños da finca viñan e vían o furao e tapaban. Así, noite tras noite, hasta que un día pararon de vir cavar. Entonces non sabemos si o tesouro o toparon os de Donís ou realmente non había. Pero eu creo que sí que había un tesouro, non en forma de ola, senón o pobo que vamos ver agora, o pueblo, sí que é un tesoro que hai que conservar, mimar, porque xa, como dixen, é un dos pueblos máis conxuntos máis grandes de Europa. O teixeiro é todo venenoso, menos os frutos que nos chamamos de meixugas, que ten un arillo rosa. Entonces eso sale en setembro e é o único que se pode comer e sí que realmente está rico, pero todo árbol é venenoso. Entonces agora vamos a seguir camiñando polo pueblo arriba e vamos ir vendo outras cousas.